Levábamos moito tempo dándolle voltas ao que son as festas infantís porque era unha cousa que temos moi presente sempre para os máis pequenos. Levamos varios anos que había pequenas cousas que non daban funcionado, estuvimos dándolle voltas que era o que podía funcionar. Consideramos que un día para xogar, que o que queren, e, en fin ao cabo, os importantes ese día, os protagonistas son os Reis Magos, decidimos montarlles unha festa con DJ, hinchables, para que puderan xogar ata a chegada dos Reyes. Pois contactamos con unha empresa que nos deu un presuposto para ter hinchables aquí no salón, máis un posto de chocolate, gratuito para todos os socios, e un DJ amenizando con música para todos. A verdad que tuvo moi boa acollida, gustou moito e consideramos que temos que repetir este tipo de cousas. Hola, moitas gracias, súas majestades, por vir un ano máis aquí ao Liceo. Aquí hai un mogollón de nenos esperando para poder estar con vos un chistiño. E nada máis, super contentos de estar aquí, sei que foi unha viaxe longa, o helicóptero aterrizou ben na terraza do Liceo.